Onte no Casino de Chantada tivo lugar a presentación do novo libro de Xosé Lois García, ou como rezaba o cartel, a festa de presentación. E o certo é que estivo animada. Todo comezou coa actuación do gaiteiro Raúl Galego. A mesa estaba presidida por diferentes persoeiros do mundo da literatura e cultura galega, ademais, por suposto, polo propio autor. A edición desta obra correspóndelle á editorial guitiricense Xermolos, que comparte camiño coa Irmandade Manuel María. Para ambos resulta toda unha satisfacción. Significa, pois, en primeiro lugar, unha homenaxe ao noso poeta Manuel María, porque el foi tamén o que nun momento pois editou o primeiro libro de Xosé Lois García. Manuel María, aparte de ser un grande escritor e unha personalidade extraordinaria, gustáballe apoyar e axudar a aquelas mulleres e homes que tiñan problemas pois para editar o primeiro libro. Sempre as editoriais máis comerciais pois cústalles, non, un pouco sacar adiante libros de persoas descoñecidas. Entón Manuel María, dende Monforte, dende Xistral, pois un pouco dedicouse a iso. E nós tamén queremos seguir un pouco esa estela. E logo tamén a honra de que Xosé Lois García pois xa é un escritor recoñecido, non só na poesía, senón no ensayo. Entón para nós pois é unha garantía de que imos pois conquistar, gracias ao seu nome e sobre todo a súa creatividade, pois moitas lectoras e moitos lectores, non? O editor asegura que desta vez se trata dunha obra moi especial, dada o seu formato en todos os sensos. É un xénero importante porque aquí Xosé Lois García volve sobre as súas raíces dun xeito máxico, prodixioso. Por outra banda, o libro até para tocar, non só para ler, non? Temos a fortuna de que Héctor Picallo, ilustrador, pois fixo un traballo inxente que non fai máis que aínda arrequecer a calidade do libro. Polo tanto, este libro é unha fervenza de cores, eu diría que ata de músicas, de cadencias e, sobre todo, claro, a palabra inmorrente do escritor. Pero xa digo, todo o libro pois é un agasallo pa todos os sentidos, non? O certo é que a aparencia deste libro non pasa desapercibida. A súa suxerente portada convida a interesarse polo contido. O responsable deste logro danos algunhas pistas de como conseguiu. Eu parto, digamos, dunha vantaxe que coñezo Xosé Lois desde non hai moito tempo, pero bastante. Coñezolle toda a obra. Basicamente, 80% da produción literaria que ten el teño ya lida, polo tanto, coñecendo o autor é un poquinho máis fácil, non? Despois, cando é unha obra nova, evidentemente, tens que lela e destacar os aspectos máis importantes dela que queres resaltar cunha ilustración, sen sacarlle tampouco protagonismo que a obra en sí. Debe ser un complemento, algo para acompañar a obra, para ilustrala, nunca mellor dito, que sexa simbólica e significativa do que ele expresa. A técnica que empregou é coa que está feito a traballar, máis engadiulle algunha novidade. A ver, neste caso, eu optei por seguir ilustrando do xeito que fago habitualmente, con tinta chinesa e acuarela, solo que lle engadín algo de collage, para fondos e para, digamos, pequenos detalles, mesturando que, por exemplo, telas de tapizar, recortes de xornal, cortiza de sobreira ou como, bueno, non sei como lle chamades aquí por Lugo, pois diso, máis ou menos. Cando se trata de obras poéticas, teñenos afeitos a composición sinxelas e cores austeras, un estereotipo que neste caso se rompe por completo. Quizás axude o feito de que a poesía refletida tampouco é habitual. É un poemario denso, compacto ao mesmo tempo, histórico, en certos momentos épicos, despois social, casi lle iba ben, pois, eso, non ver a época primeira do poemario de Xosé Lois como unha época escura do medievo, senón incluso darlle unha certa actualización mediante o colorido, non era ver como eso, o escuro e o reciente velo claro. Eu, desde o principio, vi un color, ora despois,
evidentemente cada un faría, outro ilustrador faría do outro xeito. A miña visión era así, foi como interpretei eu. O acto rematou cunha canción de Mini Amero, un peche idóneo para esta tarde de outono. E a súa boca chea de prantos, quero voltar para Porto. E o llar desta xa nela o río Douro Lonxinco, que fuxiu coa miña estrela. Quero voltar para Lisboa, cantar o que cantou Camoé.